O 15 de outubro celebrouse o Día Internacional da Muller Rural. Moitas son as loitas activas e algúns os pasos dados na igualdade, pero aínda é preciso dedicar unha efeméride a tantas mulleres do ámbito rural e ás súas realidades. Na comarca, o Sindicato Labrego Galego organiza anualmente algunha actividade encamiñada á formación, á xuntanza social e a compartir tempo arredor desta data. Será este sábado 21 de setembro en colaboración coa Asociación Veciñal Torre de Arcos. O que vamos a reivindicar pois é un pouco o de sempre. Igualdad, igualdad e máis igualdad. Tanto a todos os niveles. Seguimos vendo que a nivel xeral a igualdad entre os homes e as mulleres, por desgracia, non existe. Xa non só a nivel rural, vémolo, pois, vemos noticias todos os días de que os homes ganan, pois, non sei, se un 10, se un 15, se un 20% máis que as mulleres desempeñando o mesmo posto de traballo. No rural pasa outro tanto do mesmo, as explotacións, na maioría dos casos, os titulares e donos e os que toman as decisións son os homes. Vai cambiando, pero moi lentamente, e moitas veces os cambios surxen xa non porque a xente queira, sino porque a mesma administración nos obriga, porque me interesa que este a miña muller porque me dan máis isto ou me dan menos isto. Son cuestións burocráticas, os que toman as decisións importantes na maioría dos casos siguen sendo os homes. Falar de igualdade e compartir saberes son dous dos obxectivos da xornada do sábado que comezará no local social de Arcos cun taller de medicina tradicional e plantas medicinais. Pode vir todo o mundo, hai que apuntarse, lóxicamente, porque temos que contar coa comida e tamén as que son máis novas, pois traer a súa fotocopia do carné. As xubiladas, pois xa non temos que levar nada. É dicir, que podería apuntarse calquera persona. Ali sempre aceptamos a todo o mundo e de moi bon grado. Entonces deberían poñerse en contacto coa Asociación de Arcos ou co sindicato? Ou co Sindicato Labrego. Sempre é bon falar entre as mulleres rurales e sin ser rurales todo o mundo pode dar a súa opinión e as súas cousas e as súas inquedanzas. O curso será impartido por unha enxeñeira especializada neste campo. Tratará de dar nocións para identificar estas especies, momento da recolección e tratamentos para a súa conservación. Por outra banda, tocará os aspectos relacionados con estas plantas e as prácticas agrícolas. Doutra banda, haberá información sobre a historia das mulleres e o seu empoderamento en relación coa sabedoría relacionada cos poderes curativos da natureza. Pode vir todo o mundo, hai que apuntarse, lóxicamente, porque temos que contar coa comida e tamén as que son máis novas, pois traer a súa fotocopia do carné. As xubiladas, pois xa non temos que levar nada. É dicir, que podería apuntarse calquera persona. Ali sempre aceptamos a todo o mundo e de moi bon grado. Entonces deberían poñerse en contacto coa Asociación de Arcos ou co sindicato? Ou co Sindicato Labrego. Sempre é bon falar entre as mulleres rurales e sin ser rurales todo o mundo pode dar a súa opinión e as súas cousas e as súas inquedanzas.